Sí. Sí, un minuto, sí, esperamos, sí, non hai problema ningún. Sí, espera un segundo, déxame sacar un papel. Déxame sacar un papel, que é importante. Cando queirades vos. Sí? Empezamos. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Un lunes máis. Estamos, como xa se ten convertido, creo que nunha rutina moi importante nesta casa, dando conta dos acordos adoptados nunha xunta de goberno que, como suele ser habitual, pois é unha xunta de goberno foi densa, especialmente densa e, ademais, cuantiosa, neste caso, nos seus acordos, xa que tratamos tomamos un total de 34 acordos, o cual comporta un orzamento mobilizado por parte da Diputación no día de hoxe superior ao 1,5 millón de euros. Con eso creo que acreditamos perfectamente cal é a importancia desta xunta. Por lo tanto, moitísimas gracias por estar un día máis con nós e con total normalidade vamos a resumir o que foi os principais acordos. Intentamos que os acordos sexan os de sempre, un modelo de xestión basado na normalidade, basado na execución dos orzamentos, na execución das modificacións e na atención á cidadanía, que é o que buscamos fundamentalmente nesta institución. Quero resaltar, sin presuicio de desmenuzar logo cada un dos asuntos tratados, quero resaltar fundamentalmente dous acordos que creo que son importantes, son distintos, pero son importantes e que reflexan unha serie de obxectivos estratégicos desta Diputación. O primeiro deles é a aprobación dunha nova convocatoria do programa Emprendou en Feminino, unha novidade do ano pasado e que este ano se modifica para ampliála e desenvolvela e chegar a máis usuarias neste caso. Pero tamén un importante acordo en materia que xa témolo anunciado, pero que hoxe se materializou e se aprobou en materia de subvencións a clubes deportivos que este ano prácticamente duplica e chega aos 550.000 euros. Isto é un dos puntos dos que, efectivamente, nos facemos un especial fincapé, atención ao deporte, en este caso ao deporte base, ao deporte federado, e máis alá do deporte máis profesional, pois esta é unha convocatoria moi importante, como logo direi. Comenzando por as iniciativas ao apoio a empresarias do rural, decir que estamos ante unha nova edición do Plan Emprendou en Feminino e que ten como obxecto apoiar a creación de novas empresas con titular femenino, especialmente no rural, fomentar o asociacionismo, favorecer a transformación digital e, sobre todo, a formación continua destas emprendedoras.
Así, habilitamos unha axuda do 50% do salario mínimo interprofesional para as emprendedoras menores de 35 anos que creasen unha empresa nos últimos 3 anos e que leven polo menos 6 meses en funcionamento, co cual, como decimos, podemos retrotraernos incluso 3 anos atrás e poder atender estas axudas. Creo que hai algunhas cifras que son importantes dar. Por exemplo, temos capacidade para apoiar ata un máximo de 168 proxectos empresariais de mulleres en toda a provincia. Creo que é unha cifra importante, dando prioridade, evidentemente, aos municipios de menos de 20.000 habitantes, que aquí son todos a Casa Capital, e reservando para eles o 75% do orzamento dun total do programa de 100.000 euros. Por certo, que o próximo mes de outubro, seguindo reforzando esta aposta por emprendemento en femenino, organizaremos, en colaboración coa Asociación de Novos Empresarios, un encontro aberto a máis dun centenar de novas emprendedoras para poñer en valor a súa contribución á dinamización económica da nosa provincia. Por lo tanto, a determinación deste goberno provincial é contribuir ao emprendemento femenino e contribuir tamén á igualdade, efectivamente, nas oportunidades que deben ter mulleres e homes. Un segundo punto que resaltaba, logo detallarei demais, un segundo punto que quería resaltar especialmente era ese maior apoio que hai aos clubes deportivos. Un segundo asunto, por lo tanto, no que resaltamos que as axudas concedidas, aprobadas hoxe aos clubes deportivos, alcanzan un teito histórico nos últimos anos de 550.000 euros. Pasaron de 350.000 na última edición, hai un pequeno, creo que erro, a 550.000, vale? Iso é importante, isto vais a corrixir na nota de prensa. Este incremento supón, efectivamente, un importante apoio porque a maioría dos clubes, concretamente, a maioría dos 103 clubes, outra cifra importante, que se van a beneficiar destas axudas en 25 disciplinas distintas, pois van a prácticamente duplicar a cuantía da subvención que percibían. Creo que son, insisto, datos importantes. 103 clubes, 25 disciplinas deportivas e duplicar a súa cuantía. A modo de exemplo, quero resaltar, por exemplo, en algunhas disciplinas pois que non son tan mayoritarias, por exemplo, a gimnasia, o incremento é de 22.000 euros, ou no caso do atletismo, en donde se aumentan en 10.000 euros o apoio aos clubes, máis alá dos outros deportes. Por lo tanto, reafirmamos o noso compromiso co apoio ao deporte base federado, efectivamente, en todo o territorio provincial. Tamén hai outro punto que tamén quero resaltar e que é novidoso para que vexan que, efectivamente, hai moitas novidades casi día a día e, ademais, moi diferentes. Por exemplo, aprobamos hoxe tamén unha iniciativa que é a primeira que facemos, estou seguro de que non vai ser a última, que é axudas aos concellos para que elaboren os seus rueiros e melloren a súa cartografía municipal. E os podo dicir, por experiencia propia, que no ámbito rural temos un problema importante de localización de inmuebles, sobre todo da propia cartografía municipal. Por experiencia, lles digo, en sitios rurales é moi difícil porque nos encontramos con enumeracións contradictorias e, por suposto, sin ningún tipo de xeolocalización. Este programa o que fai é apoiar a creación dunha cartografía municipal axeitada o que hai a realidade actual e tamén leva unha parte importante, non solamente unha parte de creación da cartografía, sino unha parte de sinalización, é dicir, unha numeración física acorde con esa cartografía, é moi importante unha xeolocalización desas vivendas, é dicir, as vivendas quedan cun número, e ese número quedan cun número físico, dáselle un número xurídico, e ese número ponse a placa correspondiente co número físico, e iso queda xeolocalizado. É un programa que xa instauramos con éxito antes noutros concellos e que agora o levamos a nivel provincial. En este caso, pois son 10 os concellos que se van a ver beneficiados desta axuda económica para instaurar esa cartografía municipal nos seus concellos.
Isto permite o que decimos unha mellor localización e tamén unha maior prestación de servicios. Eu insisto que aquí son bastante... Me parece que é unha aposta importante porque hoxe a prestación de servicios incluso a veces vitales, como son os servicios de emerxencia, a veces hai serios problemas de localización de emerxencia por a contradición que existe na falta de localización. Con isto, vámolo a ter efectivamente solucionado por puesto cos datos que salgan de aquí se trasladan a entidades superiores, a administracións distintas, como é o INE ou como é o propio padrón. O padrón ou que é o propio catastro. Perdón, INE, catastro e demais, non? Que nos para que haxa unha correlación. Tamén se traslada a empresas importantes que teñen acceso a eles, como poden ser as empresas de luz, as empresas efectivamente de comunicación, as empresas que prestan outros servicios, telefonía, etc., que desa maneira, porque nos encontramos, xa digo, ahora mismo con moitísimos problemas aí. Bueno, no ámbito da cooperación cos concellos, como sempre, un dos asuntos máis destacados do día de hoxe é, máis de, neste caso, 465.000 euros que se destinan a mellorar os accesos a poboacións, a lugares de interés patrimonial, áreas de lecer, infraestructuras deportivas ou servicios públicos básicos. Neste caso, os concellos beneficiados son outros 10, os que se tramitou, neste caso, as súas subvencións: Monterrey, Porqueira, Sandiás, Cenlle, Cualedro, Maside, Padrenda, Quintela de Leirado, Ríos e Sarriaos. Quizás destaque tamén aquí nestas nominativas pois unha axuda de 100.000 euros para o campo de fútbol de Maside, que é unha continuación dese programa que temos especificamente en materia de infraestructuras deportivas, que supuxo a creación, a mellora ou a creación de ampliación de 6 campos de fútbol na provincia, e concretamente un diles é o de Maside, que recibe 100.000 euros. Tamén a cooperación con axudas ás mancomunidades, como é a da comarca de Ourense, a de Santa Águeda ou a mancomunidade turística dos municipios de Carballiño, Ribadavia ou Boraseleiros, que reciben 80.000 euros. No apartado de colaboración con entidades, con outras entidades, pois tamén achegamos unha cantidad importante, 220.000 euros, pois tamén, curiosamente, para chegar a 10 colectivos diferentes, para a realización de actividades ou ben para gastos de funcionamento. Así, serán beneficiarios o Consello Regulador de Valdeorras, Asociación Veciñal das Laxas, Vagalume Valdeorras, Fundación Otero Pedrallo, Especial Olimpis, Cogami, Club Ourense de Atletismo, a Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense ou a Escudería Taboadela. Efectivamente, todos os datos estarán na nota de prensa que se lles dará. E remato xa, simplemente que tamén, seguindo con cuestións de actualidade, neste caso aprobamos tamén a programación para o curso 25-26, tamén no seu caso, dos prezos a centros que dependen da Diputación, como son a Escola de Artes e Oficios, a Escola de Gaitas, o Obradoiro de Gaitas e Instrumentos Tradicionais e o Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo. Apuntar tamén a modificación das tarifas para o servicio de actividades do Pazo dos Deportes Paco Paz, e tamén para os servicios ecobarcos, que outro día puxemos en funcionamento nas rutas fluviais. Ni se descubre Ourense dende a auga, que son os encoros os ecobarcos que navegan por os encoros de Castrelo de Miño, de Frieira e de As Conchas. E con isto, rematamos esta acción de conta dos principais acordos que tomamos na Xunta de Goberno de hoxe. Como sempre, quedamos a súa disposición para calquera pregunta ou aclaración desto ou do que ustedes consideren oportuno. Para a xeolocalización? Pois, sí, están na nota de prensa, non nos, agora sei algúr de cabeza, e foi unha concurrencia competitiva, e, por tanto, se lle deron eses concellos porque reuniron máis puntos que os demais. Atenderonse, en principio, todas as peticións dos que houve, co cual ainda incluso sobrou un pequeno cantidad de diñeiro para dos que había. Entón, atenderonse a todos. Hai algún que non cumplía os requisitos, pero todos que cumpliron os requisitos se atendeu neste caso. Os 10, o nombre concreto, está na nota de prensa. Non nos recordo de cabeza os 10. Cuáles eran os requisitos esos? Pois vamos a ver, priorizábanse fundamentalmente a poboación, priorizábase tamén a dispersión, o envellecemento, e a ruralidade era o que máis, porque fomos a concellos máis pequenos,
porque con eso podemos chegar, primeiro, porque moitas veces onde está peor sinalizado, é dicir, nunha vila, pois hai unhas rúas, hai uns números bastante claros. Nun concello pequeno, a veces, pois nun pobo pequeno, pois é difícil ter isto ao día, non? E entonces, fundamentalmente, son para menos de 20.000, pero priorizouse fundamentalmente os de menor población e de dispersión, porque é onde temos o maior problema na localización probablemente das parcelas das casas, ou do que sea, neste caso das rúas e das casas. Pero, en todo caso, está, xa digo, na nota está perfectamente explicado, vale? ¿Cuándo se pondrán en marcha estas mejoras de la cartografía? Pues ahora mismo, una vez que ya los concellos hoy aprobamos en Xunta que son adjudicatarios, se lle notifica a concesión e automáticamente eles teñen dereito, xa poden empezar cara a contratación da elaboración da cartografía. É inmediato. Se lles concede a subvención e son eles quen contratan e, por tanto, quen ejecutan a mesma. Que máis? Eu queria preguntar por outro tema, aproveitando Sí. que o seu pleno do Concello, que, bueno, que despois de 5 anos hai orzamento, non? Bueno, preguntarle pola... Bueno, aprobaronse gracias á abstención do Partido Popular, bueno, pero a oposición, bueno, pues se negaban moi críticos co PP, chamaron de, bueno, falaron de todo tipo de apaños, de non sei que, historias, entón quería saber tamén a súa valoración sobre a abstención do Grupo Municipal do Partido Popular. Bueno, pois efectivamente, eso era o que habíamos anunciado, por lo tanto non creo que xogáramos con ninguna ventaxa, nin fixéramos ninguna negociación oscura distinto do acordo que se había anunciado en rolda de prensa. Total transparencia nos acordos aos que se chegou no Concello. Eu explicamos, e aquí temos falado varias veces, vostede mesmo me ten preguntado, algún compañeiro que está aquí me ten preguntado, acerca de si estábamos negociando os orzamentos. Efectivamente, nos estábamos negociando os orzamentos, o Concello planteou uns orzamentos, despois de 5 anos. Orzamentos que viñamos pedindo toda a oposición desde o inicio do mandato, porque se ustedes se fixan, os orzamentos estes son os orzamentos completamente anómalos. Me explico por qué. Son uns orzamentos de 116 millóns de euros, pero anormalmente o capítulo de inversións son 800.000 euros. Que reflexa isto? Que non estamos nuns orzamentos normales. Estamos nuns orzamentos que eu calificaría prácticamente de guerra, ou se me permiten vostedes, nuns orzamentos de poñer normalidade nunhas contas que levan 5 anos desbocadas completamente. Todas parcelas, todas partidas importantes, capítulo 1, hai problemas serios para pagarlle a funcionarios, para pagar complementos, todas cuestións fundamentalmente destinadas ao gasto corrente ou a prestación de servicios, como son as concesións, están todas caducadas, cada ano hai reclamacións e cada ano as indemnizacións son millonarias, porque non están os contratos actualizados. Con iso, temos moi pouquiño marxen, efectivamente. E entonces, podemos ter dúas opcións. Ou cerrarnos completamente a que a cidade normalice as súas contas, normalice, porque de aí non salen grandes inversións. Non é o caso que hai que nos achaca que conseguiron ustedes 5 de 116, pero é que o capítulo de inversións son 800.000 euros. E nese capítulo de inversións van cousas como a compra de traxes para a policía local ou para os bomberos, que non estamos falando nin tan siquiera de inversións propiamente ditas. Entón, que habían dúas posibilidades. Unha, negarnos en redondo a negociar, ou negociar planteando as alegacións que nos consideramos que eran prioritarias, non que son definitivas, que eran prioritarias. E, efectivamente, foi o que fixemos, e levamos tempo falando isto. Por certo, outros grupos fixeron o mismo, e algún non. O Partido Socialista, que agora di que non nos vendemos, fixo alegacións ou fixo enmendas, curiosamente, por un valor inferior ao que fixemos nós. 3,5 millóns de euros iles, nós 5,5 millóns. Entón, ainda lle houbera sido máis fácil, neste caso, o alcalde chegar a un acordo co Partido Socialista, que lle houbera costado menos. O Bloque, como non sabemos cal é o seu modelo de cidade, pois dixo que presentaba unha emenda a totalidade, pero eu non sei se quere, o do PSOE sí quedou claro por onde iba. Eu creo que, ademais, dunha maneira moi, incluso, xa digo, cuantitativamente moito menor que nós. Nós fixemos ese acordo, insisto, con luz, taquígrafos, lle demos hai unha semana, non hai ningunha negociación extraña, simplemente a cuestión é ou normalizamos a situación do Concello
cousa que a nós non se nos deixou facer, eso tamén lle reprochamos ao alcalde. Pero eso, nos antepoñemos a condición de partido de goberno, de partido acostumbrado a que as institucións progresen e que os ciudadanos, sobre todo, se beneficien a unha mera bloqueo injusto. E iso foi o que fixemos, insisto. Non é o final. Efectivamente, hoxe conseguimos avances en servicios sociais, hoxe conseguimos avances en participación veciñal, hoxe conseguimos avances en infraestructuras para o medio ambiente e para o perímetro rural e educación, pero quedanos moitas. E a nosa aspiración é que se hai vontade de que se escoite e se acepten as cousas que nos propoñemos e que benefician a ciudadanía, seguir negociando para avanzar en termalismo, para avanzar en cultura, para avanzar en infraestructuras. Tamén chamo a atención que a veces se presume sobre dúas cousas. Primeiro, hoxe vimos que o Partido Socialista, incluso o Bloque, se estuvo en dúas modificacións. Sempre están dicindo que todo se aproba gracias a nós. Non, o Partido Socialista votou a favor da modificación de servicios sociais e se estuvo na modificación do Ponte Canedo igual que a nós. Eu sigo insistindo, un 60 e pico % das modificacións de crédito que hai, que se levan feito desde o inicio do mandato do Concello, teñen sido co apoio do Partido Socialista, o do Bloque ou dos dous. Por apoio, por acción ou por omisión. Por voto a favor ou voto en contra. Négome a admitir eso de que nós somos os que sempre apoiamos. Non, nos apoiamos cando corresponde ou cando se negocia con nós e chegamos aos acordos. Pero eu insisto, alternativas. Nos negociamos, creo que se puxeron orden nas contas, a partir de agora hai uns presupuestos que permiten ter unha orden e unha racionalidade nas contas, transparencia, anunciámoslo hai unha semana dicindo cales eran os nosos acordos, e fomos incluso máis ambiciosos que as emendas que planteou o PSOE. Do Bloque non sabemos nada. O único que sabemos é que non quere nada con nós. Iso é o que sabemos, que non quere nada absolutamente con nós, e que cando falan de unha posible alternativa, do que se fala é co PP, nada, simplemente que demos os votos e que apoyemos cada unha das accións que eles pretendidamente levarían a cabo, pero sin contar con nós, cando nós temos doble de apoio, caíles. Eu creo que deberían facer mirar moito máis ese pedigrí democrático que pretenden ter, dende logo, desde o Bloque Nacionalista Galego. Iso decir, claro, concordo con o análisis que fixe, sobre todo, de que son os orzamentos anómalos, non? Porque non... Claro, o que se dixo ali, bueno, o alcalde dixo que ele pretende seguir gobernando no tema de inversións con modificacións de crédito, pois digo que é difícil, parece difícil que se recupere a normalidade, non? Agora terán que seguir negociando para modificación de crédito, non quere dicir, realmente confían vostedes en que isto poida devolver un pouco a normalidade da cidade ou ainda así é complicado, non? Porque o modus operandi parece extraño, non? É dicir, unhos orzamentos no mes de xullo que non incluen a maior parte das inversións, quero dicir, sei que ten un compromiso de obras, falouse aí, sí. Pero claro, é posible cumplir eso simplemente por o tempo que queda, non? Porque os orzamentos van a entrar en setembro, sí. É complicado. Efectivamente, ten razón, pero eu contrapoño dúas maneiras de gobernar. Por iso, dúas maneiras de gobernar e dúas maneiras de comunicar. Hai unha maneira de gobernar, que é unha maneira de gobernar ordenada, que aprobamos das institucións como a Diputación, que aproba os orzamentos en tempo e forma, con luz e taquígrafos, con apoios, e que logo comunica cada luns os acordos que se toman e se someten ao criterio público, non? Frente a isto, efectivamente, hai outra maneira de gobernar, que non é a nosa, xo temos dito máis veces, pero que nós, en algún momento, temos que poñer unha certa racionalidade, porque aquí hai dúas alternativas. Bueno, eu diría que hai unha única alternativa, prácticamente unha única alternativa. Hai unha pretendida alternativa que é que haxa un goberno alternativo. Pero eu sigo dicindo o mesmo, desde que algunha das partes, algún partido, di que co Partido Popular nada de nada, e que só queren os votos, pero non os votos para gobernar, senón os votos para seguilos apoiando ao longo do goberno, e, por suposto, sin contar con nós, para nada. O sea, que creo que estaríamos nunha condición peor todavía se nós agora déramos os votos a calquera das outras dúas forzas, gobernaran entre as dúas, e con nós non se conta para nada porque parecemos, permítanseme, apestados democráticos. Non llevamos a tolerar eso. Desde o Partido Popular non se vai a tolerar eso. Efectivamente, hai outra alternativa. Outra alternativa, cal é? Pois quedarnos quietos e deixar que isto sea un desastre. Fíxese vostede que eu insisto,
son uns presupostos completamente anómalos. Por que? Porque se arrastra unha maneira de xestionar o Concello non é boa. E entonces, que pasa? Temos descuadradas completamente os apartados esenciais dun orzamento como é o persoal, temos todas as concesións caducadas, e entonces o que hai que facer agora é poñer orden neso. E iso é o obxecto destes orzamentos. Eu creo que ante a alternativa de que os funcionarios non cobren as retribucións as que teñen dereito, as cobren tarde, mal e nunca. Que os proveedores non cobren, efectivamente, porque toda a estrutura presupostaria está obsoleta despois de 5 anos. Que, en definitiva, non se poden licitar as concesións fundamentales para que deixar de pagar sentencias, como vemos todos os anos, todos os anos vemos reclamación no xulgado por as concesións e cantidades que se pagan a maiores. Creo que iso había que poñer fin a todo. Ahora ven, efectivamente, outra maneira. Vamos a ver, gobernar con modificacións. Tendo uns presupostos aprobados, tamén é o habitual, porque nesta propia institución, efectivamente, aprobamos uns orzamentos en tempo e forma no mes de outubro, no mes de novembro, e no mes de abril, se non recordo mal, fixemos unha modificación de 41 millóns de euros. Por que? Porque teñamos todo perfecto, temos a liquidación do orzamento e atendemos todo o que se necesita. Punto. Agora que podemos facer algo máis ao final para rematar o ano, perfecto, pero está perfectamente claro. Non é malo modificar ou gobernar con modificacións se temos un orzamento. O que, se é un desvarío, é gobernar con modificacións cun orzamento de hai 5 anos. Porque gobernar con modificacións para atender temas puntuais que non quedaron atendidos nestes orzamentos parece máis razonable. Ahora, gobernar con modificacións, como estaba facendo ata agora, con orzamentos completamente caducados, é moito máis complicado. Por tanto, eu creo que efectivamente nós aspiramos a que nesas modificacións, se nos atenden, e se non votaremos en contra, lógicamente, se nos atenden, seguiremos intentando que haxa máis dinheiro para a cultura, que haxa máis dinheiro para termalismo e que haxa máis dinheiro para aquelas cousas que o Partido Popular pensa que son adecuadas e que o mellor goberno municipal non o crea así, pero se quero os nosos votos, lógicamente, igual que se quero aprobar cousas na Diputación, teño que negociar. Isto non digo porque tamén, porque nos escutei no pleno, falouse de, números da Diputación, porque de que este un acordo, para cambiar postos, manter postos. Pero isto inclúe algún tipo de negociación na Diputación por os orzamentos cando se presenten ou eso? Non, rotundamente non. Aquí o que vamos é... Nós nesta casa non mezclamos nunca cuestións do Concello. A min é que me fai moita gracia. Aquí nós, cando temos un pleno, eu invito que vostede siga a menudo, aquí normalmente non nos falamos do Concello de Ourense, falamos do que ten que facer esta casa. E eu podo dicir que as moitísimas emendas que planteou o Grupo Popular e que foron admitidas na súa totalidade por o equipo de goberno son modificacións ou son peticións que se circunscriben exclusivamente á cidade de Ourense. Non hai ningunha outra cuestión, se circunscriben. E eu digo, hai no que fazer mirar, porque nós fixemos enmendas por un valor superior, bastante superior, ao que fixo do Partido Socialista. Insisto, é un dato obxectivo, xa non digo o do Bloque, que non fixo absolutamente máis con a emenda a totalidade. A totalidade de que? Porque a mí que me digan cal é o modelo de cidade ou as prioridades do Bloque. Gustaríame sabelas. Porque como non falan con nós. Vale. Algunha cousa máis? Bueno, pois moitísimas gracias. Vale. Bueno. Venga, chao.